a palabra o voceiro de Alternativa Galega de Esquerdas, Xosé Manuel Beiras, por un tempo tamén de 10 minutos. Cando queira, señor Beiras. Os paisanos galegos, cando queren expresar o que aquela frase ou dito, coido que é de orixe anglosaxón, pero non sei, eu non son culto, de botarlles margaridas aos porcos, eles din botarlles chuchameles aos marraos. A veces dá a impresión de que é o que pasa nesta Cámara cando se intenta exercer. Non me parece un exemplo moi bo, non me parece unha cuestión, sinceramente, señor Beiras, non me parece moi acertada, perdone que lle diga. Eu estou nesta Cámara, entre outros. Rógolle que prosiga. Eu coido que a linguaxe ten unha valencia metafórica que non hai por que tomala como en sentido real. O que pasa é que non sei, eu non estudiei lingüística ni filoloxía, pero o que si podo dicirlle que non ofende quen quere senón quen pode. E por moito eu non vou baixar ao nivel da intervención do disque presidente da Xunta, verdad? A miña idade comprenderán que é moi difícil que me veñan vostedes a sacar de quicio. Únicamente carecen de imaginación, non? Era absolutamente previsible que o primeiro que dixese fose máis ou menos o que dixo, que eu confundo isto coa universidade. Bueno, pois a min gustaríame, penso que un debate parlamentario debera ter o nivel dun debate universitario. Penso, sin necesidade de que os deputados e as deputadas pasen por a universidade, porque hai moitas universidades, as fábricas son unha universidade, e hai o que se chama a ciencia do proletariado, está definido por os sociólogos. Eu aprendí moitísimo dende que vivimos, por exemplo, nunha aldea de Brión, pois de labregos vellos como Apolinar, de Roxelio, da Nieves, moitísimas cousas que non sabía. Empecé a coñecer, a saber distinguir follas de distintas castes de arborado que eu non distinguía, só coñecía un par delas, e non foron á universidade. Precisamente nós sí que respetamos isto. Vostede non respeta absolutamente nada. Pero é un problema de vostede. Non me cabía na cabeza que pudese ser vostede hasta tal nivel acomplexado. Está retratado vostede nos retratos dos desclasados, por exemplo, pero tamén no retrato do colonizado de Albert Memmi, que non se refire a galegos nin galegas, sino a arxelinos de antes da independencia, pero que perfectamente sería vostede encaixable aí. Vostede non sabe o que é un referente intelectual. Porque vostede mencionou, parece que o señor portavoz do Grupo Popular tampouco é unha mágoa, porque é profesor da universidade. Digo, porque eu mencionei aquí a Eric Hobsbawm, a Paul Baran, a Giovanni Arrighi, a Michael Hudson, a William Black, a Immanuel Wallerstein. Xa chega ben, non? Porque
non vou empezar a sacar, pero resulta que parece que o meu referente intelectual non é ningún deses, que son mestres dos que aprendín moito a distancia, só con algún deles máis proximamente. Pero claro, un presidente da Xunta que na campaña electoral 2012 a mí me reprochaba que eu tuvese feito estudios en París, ou que tocase o piano, lástima, non puiden tocar o piano porque neste Parlamento non é un piano, é tremendo, porque normalmente hai salóns para ter un bo piano de media cola, e poderíades tocar a Alfonsina, sin ir máis longe, non pretendo tocar a Chopin, pero non podo tocar, pero eso cousa de señoritas cursis, desa clase burguesa da que fala tamén o señor portavoz do Grupo Popular, que non sabe nin o que é unha clase nin o que é a burguesía. Porque si un apoderado de comercio de paquetería como era meu pai, con un soldo ben baixiño, que eso sí, fixo aforros e fixo unha casa como tanta xente, tamén os paisanos fan casas, non? Tengan que abrir unha casa propia, non por eso son na burguesía. Se iso é burguesía, non sei que serán os donos do Banco Limpio, por exemplo, Pérez ou algo por estilo. Miren, hai un dito moi famoso, non? Tamén, que aquela que cando un dedo sinala a lúa, os idiotas miran para o dedo. Bueno, cando Benito Pérez Galdós, por certo, o señor presidente dixo que era un pensador. Sí, como xa dixo unha vez que Picasso era catalán e outra vez dixo que Rosalía escribira poemas gallegos, porque nin siquiera se sabe a capa dos libros, seguro que, non sei, seguro que os leu, pero todo o mundo pode perder a memoria. Pois tamén Galdós é un pensador, sí, bueno, o señor, o escritor dos episodios nacionales, de Fortunata e Jacinta, etc., o gran narrador, un dos grandes, o equivalente Concho de Flaubert, por exemplo, pero como comprometido, metido en moitas cousas, é un pensador. O mellor é o modelo do pensador Gaudén, que o puña así, non? Ainda que bueno, deixemos as digresións, porque é a maneira única de non sucumbir non cair no masoquismo, non? Porque estar nesta cámara aturando o que temos que aturarnos, dende logo, ou é unha... Claro, vostedes son... Cada vez que ese señor de aí pronuncia a palabra respeto, hai que prepararse para as injurias. Por exemplo, pois vostedes ríanse, mofábanse da intervención de Carmen Iglesias, que é unha deputada. Estuvieronse mofando, eu estaba mirando, mofábanse, facían mofa, porque claro, como fa desa maneira, pero resulta que polo visto tuve un contencioso con nós e en cambio nos aplaudíamola, claro. Esa é a diferencia, eso é a democracia. Mire, a mellor proba de que a miña intervención é unha diagnose exacta e certeira de que non hai cultura democrática aí, de que as institucións están apodrecidas e que todo isto é nin siquiera unha farsa, pior que eso, é precisamente a intervención do presidente da Xunta de un momento. Vostede non sabe o que é un referente intelectual. O de Rajoy e o Marca. Eso sí, sabémoslo todo. O referente intelectual de Rajoy é o Marca, que o leio todas as mañás. Ese é o referente intelectual, os que editan, publican e escriben Marca. Vostede non é un ignorante. Non é un ignorante. Porque a ignorancia cúrase coa educación. Mas vostede é impermeável a calquer esforzo educativo e a calquer esforzo de raciocinio. Calquer argumentación que se faga, como vostede non quere a fazer o esforzo de entrar nela, de analizala e de ver como a pode rebater, como lle pasan papelitos feitos por outros que son como usted, pois entón usted recurre ao que é máis doado. E voulle dicir unha cousa, se queda remato con isto, porque non quero... Sí. 1995, El Escorial. Cursos de verán da Universidade Complutense de Madrid.
Dentro deses cursos, un curso dirixido por Francisco Umbral sobre os nacionalismos no Estado español. Ao que eu fui convidado, porque non sei nada deso, pero Paco Umbral era amigo mío, pero o enchufismo me llevou. Digo eu. Bueno, pois nese cursiño rematou cunha mesa redonda. Mesa redonda protagonizada por dirixentes políticos do abano parlamentar de entón, 1995 no verán. E nesa mesa redonda estaba don Mariano Rajoy. Entón, no curso da mesa redonda e do coloquio, pois, unha persona asistente preguntoulle a Rajoy que se estaba de acordo co dereito de autodeterminación, ainda que non estuvese na Constitución, e, sobre todo, naquele momento, para os vascos. A resposta de Rajoy, casi literalmente, porque é difícil esquecer unha cousa desas cando despois se ve o que pasa posteriormente, dixo: si los vascos ejercen la autodeterminación nun referéndum, yo como demócrata lo acataría. Ya se ve. Agora ni siquiera se permite que os cidadáns cataláns pois podan opinar simplemente nunha consulta. Pero eso, polo visto, é a democracia para vostedes, verdad? Vostedes non saben o que é a democracia. Pero o pior non é que non saiban, porque podían aprendelo. Como tuvemos que aprendelo moito, xa dixen, na clandestinidade ou nos intersticios da sociedade civil, nas reunións que se facían e onde se estudiaba rudimentos do que era a democracia, onde se leía a Constitución francesa de 1792, a de Robespierre, a Constitución da República, todo o que non nos fora negado a aprender no bacharelato, na escola e hasta na universidade, na materia de dereito político. Se estudiaban só as leyes fundamentales del movimiento, aprendidas al pie de la letra, e había que escribirlas en 15 minutos. Eso aprendeuse aí, podían non aprender, non lles interesa. Saben por qué? Porque se o aprendesen, verían o seu retrato, que é exactamente a antítese de todo iso. Por eso vostede carece de legitimidade e unha vergoña nacional que vostede sexa o presidente do órgano executivo do teu goberno por moitos votos que teña, obtidos por moitos votos que teña. Unha cousa son os votos e outra cousa é a legitimidade. Remate. Cando vostedes... Remate, por favor, señor Beiras. Silencio, por favor. Vostedes votaron en contra dun informe remate, por favor, das señor Nacións Unidas sobre os dereitos humanos proclamados por a OTAN. Votaron en contra a respecto da lei iniciativa legislativa do BNG para reformar a lei famosa da amnistía, verdad? Votaron en contra. Remate, vostedes señor non respetan os dereitos humanos. Remate. Vostedes non saben que é democracia. Remate. Vostedes son unha vergoña e a xente de aí fora... Remate, por favor, señor Beiras. Hoxe, se houvese eleccións, vostedes acaban o 15% como moito. Señor Beiras, remate. Silencio. Cuidado, señor Beiras. Cuidado, señor Beiras, chámolle orden. Señor Beiras, chámolle orden por primeira vez. Señor Beiras, chámolle orden por segunda vez. E lle advirto que se lle volvo chamar orden o expulso. Non quero volver a exemplos pasados que sucederon neste hemiciclo bastante desagradables. Debería vostede comportarse, porque é usted un diputado veterano. Polo tanto, ten dúas chamadas orden e a outra supón expulsado. E usted non entra na cuestión. Se non lle acabo chamando orden tamén a vostede. Non entra na cuestión. Grupo Parlamentario Socialista, señor Méndez Romeu. Ben, pois pouco comentario merece este incidente que acaban de ver e escoitar e que lle costou poñer en orde ao presidente do Consello do Parlamento de Galicia, Miguel Ángel Santalices, chamando a orde por dúas veces ao voceiro de AQ, que se achegou mesmo o escano do presidente da Xunta para recriminarlle algo que xa sucedeu nesta legislatura noutra ocasión. Ten agora a palabra o voceiro